É posible que as abelaíñas, que hoxe consideramos encarnacións dos defuntos, fosen obxecto de culto na época do Reino de Galiza? San Martiño condenaba que se venerasen as abelaíñas, incluso que se lle tivera días asignados para elo. Non sabemos cales serían eses días, o que si sabemos é que chegou hasta o día de hoxe crenzas asociadas con estes animais. Dise na nosa tradición que son as almas encarnadas dos defuntos. As de cor negro avisan de que o falecido aínda non trascendeu ou que vai haber un falecemento na familia. As de cor branco é que xa cadou o ceo ou que traen un aviso de boas novas. Cando os corvos veñen a según como chillen, como nós dicimos que vai fallecer algo, que sole ser sempre así. No sermón tamén deixou rexistrada a crenza de facer agoiros por medio das aves. Moitas delas chegaron ata os nosos días. Por exemplo, cantar os cantos do cuco para saber cantos anos nos queda de vida ou cantos anos vamos tardar en casar. Outro deles é o dos corvos. En Galicia fanse moitos agoiros relacionados cos corvos, sobre todo relacionados con cando vai chegar o falecemento. Sobreviviron ata o día de hoxe en moitísimos lugares, especialmente no rural galego, un deles este lugar no que nos atopamos, a aldea da Silva, en Portosí. Estas crenzas proveñen dunha cosmovisión moi antiga de orixe animista, que asume que todo canto nos rodea ten un ánima, e que tras a morte só abandonamos o corpo, pero a nosa ánima encarnará noutros seres, a través dos cales o cosmos nos fala.